Que tal, como están? Benvidos. O alcalde de Santiago reuniuse hoxe co conselleiro de Cultura e Educación, Jesús Vázquez, nunha xuntanza de traballo. Deste encontro saíron dous proxectos con atractivo para a cidade. Trátase da rehabilitación do campanario de San Martiño Pinario e da ampliación do Colexio de Educación Infantil e Primaria Monte dos Postes. Agustín Hernández, Jesús Vázquez e os seus equipos de traballo reuníronse hoxe en Raxoi para pechar dous compromisos que se executarán con carácter de urxencia. O primeiro e máis inmediato será a rehabilitación do campanario de San Martiño Pinario. Que a rehabilitación do campanario de San Martín Pinario, todos recordaredes, cando caiu o pináculo e todavía está, nesa fase, por tanto, a Consellería elaborou un proxecto e digamos que de maneira inmediata procederemos á licitación para a rehabilitación integral dese campanario, por suposto, a actuación sobre os pináculos para evitar posibles desplomes e a restitución daqueles elementos que foron danados no que é ese campanario. O segundo compromiso responde a unha necesidade, a ampliación do CEIP Monte dos Postes, que estará lista no inicio do curso 2015-2016. Primeiro temos que desenvolver o proxecto de maneira máis rigurosa. Estamos falando dunha ampliación que ven sendo demandada pola comunidade escolar, que consiste na construción de dúas aulas na planta baixa e dúas aulas máis na planta de arriba, facendo unha ampliación do que é o propio edificio e tamén a habilitación da accesibilidade, neste caso mediante a dotación dun ascensor. A ampliación do CEIP Monte dos Postes é a resposta ao que moitos consideraban unha necesidade do centro. Demostración de resposta da Consellería ante unha petición, creo que unánime do colectivo dos pais e dos profesores dese colexio, unha necesidade tamén do mesmo. O conselleiro de Cultura quixo agradecerlle a Agustín Hernández o esforzo de inversión feito pola alcaldía nos arranxos levados a cabo neste verán nos centros educativos da cidade. E mentres o Grupo Municipal Socialista denunciou hoxe a tardanza coa que se están a dar as licenzas de obra nos últimos tempos. Pro seu voceiro Paco Reyes, o peche do rexistro de urbanismo durante o mes de agosto responde só a intereses políticos. Paco Reyes afirmou que unha licenza por obra menor presentada no Rexistro Xeral pode tardar 5 meses en entrar no de urbanismo. O voceiro socialista dixo estar sorprendido, xa que considera que a carga de traballo deste departamento é a 10ª parte da que tiñan hai unha década e que conta con máis persoal directivo ca nunca. E sorprende, ademais tamén, esta tardanza nas licencias, cando atopámonos un departamento que ten máis personal directivo que nunca na historia deste concello. Temos neste momento 2 directores xerais e unha xefa de servizo, precisamente, xefa encargada da reorganización do Departamento de Licencia. Para o voceiro socialista, a decisión de pechar o rexistro de urbanismo no mes de agosto só responde a intereses políticos. Hai unha decisión política, puramente política, deste goberno de pechar o rexistro do Departamento de Urbanismo no mes de agosto, con todos os inconvenientes que ten creado ese peche durante ese mes de agosto. Unha decisión exclusivamente política. Paco Reyes aproveitou a rolda de prensa para deixar no aire dúas cuestións: que uso se lle vai dar o edificio sindical do Ensanche e o que alberga na actualidade a Facultade de Odontoloxía, ambos os dous de propiedade municipal. Pola súa parte, o voceiro do BNG, Rubén Cela, voltou hoxe pedirlle explicacións ao goberno local sobre os ingresos do servizo de hora e grúa. Esta cuestión está incluída nas observacións e reparos que o Bloque fai á conta xeral de 2013 presentada polo Concello. Ademais, Rubén Cela tamén falou da preparación das próximas eleccións municipais. A conta xeral do exercicio 2013 que o Concello ten que presentar para explicar como foi a execución dos orzamentos e os gastos e beneficios, entre outras cuestións, está xa a exposición pública. Así, o BNG vén de formular varias observacións e reparos ao informe que teñen que ver coa contabilidade. Para o voceiro do Bloque, o estado de endebedamento do Concello xerouno o actual goberno do PP nun só exercicio, pero no que máis fixo fincapé Rubén Cela foi no canon de grúa e hora. Esta conta xeral non fai referencia en ningún apartado, nin existe ningún informe sobre que pasa co desfase que existe no exercicio 2013 entre o que estaba previsto por parte do Concello recadar en concepto de hora e grúa e o que finalmente se recadou, que foi nada. Non existe ningún tipo de anotación nin contable nin explicativa a respecto dun feito, cando menos, tan chamativo. Non aparece nada na conta xeral e tampouco o Goberno Municipal se dignou a responder
a pregunta que plantexou por escrito o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Noutra orde de cousas, Rubén Cela non deixou hoxe claro se el encabezará a lista do BNG para as próximas eleccións municipais. Preguntado polos xornalistas a raíz de que mañá a socialista Mercedes Rosón presente a súa candidatura para liderar o PSOE santiagués, Cela comentou que a intención do Bloque é contar coa participación aberta dos veciños. O que vai facer o Bloque Nacionalista Galego é intentar sumar a persoas de fora da organización, de fora da militancia orgánica do BNG, pois para poder garantir un proxecto de futuro e sólido nacionalista para o Concello de Santiago. O Bloque Nacionalista Galego presentará unha boa candidatura, un bo proxecto, unha boa alternativa para Santiago, con independencia de quen encabece esa candidatura. A Mercedes Rosón e o PSOE desexoulles que o proceso de elección de candidatos se desenvolva do mellor xeito posible. Mais cousas, o Pazo de Fonseca acolle desde hoxe a exposición As persoas con discapacidade na vida cotiá. Esta mostra fotográfica pretende ser un exemplo máis de integración. As persoas con discapacidade na vida cotiá ten como obxectivo facer reflexionar o espectador. As persoas que aparecen nas fotografías non son tan diferentes das que están a contemplalas. A vida é a mesma para todos nós. Que una persona, aunque tenga una discapacidad, tiene una vida y tiene una vida exactamente igual que la que podemos tener cualquiera. Es gente que practica el deporte, es gente que quiere trabajar, que puede trabajar, es gente que se divierte, que va a bailar, que exactamente igual que lo podemos hacer cualquier otra persona. O concurso fotográfico que nutre a exposición xa ten 11 anos de vida. Na súa orixe era moito máis humilde, pero tras pasar unha década atrae a atención de grandes fotógrafos do mundo. Nació como un concurso casi, digamos, familiar, enfocado hacia esas familias que estaban en un entorno cerrado. Hoy en estos momentos es un concurso internacional de fotografía en el cual el año pasado vinieron fotografías de 13 países diferentes y al cual concurren fotógrafos ya profesionales de primerísima calidad. Para os seus organizadores o importante será cando o espectador deixe de ver as discapacidades e se centre nas capacidades das persoas que protagonizan a mostra. O que nos gustaría transmitir con todo este que nos olvidemos das primeiras 3 letras desa palabra da DIS, nos olvidemos do DIS e pensemos nas capacidades, no que somos capaces de facer cada un de nós, que é o realmente importante. As persoas con discapacidade na vida cotiá poderase ver no Pazo de Fonseca ata o 20 de setembro, de 10 da mañá ás 9 da noite. A entrada é de balde. Falamos de deportes, xa van rematando as presentacións oficiais dos novos xogadores do Obradoiro para esta temporada. Hoxe coñecemos o alemán Maxi Kleber, que se acaba de incorporar aos adestramentos esta semana porque estivo disputando o pre-europeo coa súa selección. Foi unha das primeiras fichaxes que anunciaba o Obradoiro a principios de xullo, pero non puido incorporarse aos adestramentos de pretemporada ata esta primeira semana de setembro, e que o pívot alemán Maxi Kleber estivo disputando este verán o pre-europeo coa súa selección. Iso si, entre ele e o seu adestrador Moncho Fernández xa aclararon esta mañá que para a distancia está moi ben a mensaxería móvil. Yeah, I mean, everybody has a telefono móvil, and yeah, so we stayed in contact a little bit. Some guys started earlier here, and they were already texting in like a group in the message. So tienen un grupo de jugadores. So I got all the messages, and yeah, we already had some contact before. Y jugaste, you played. Yeah, and I played against Adam twice, so I got to know him before too. Selección polaca contra la selección alemana. Y están ahí todo el día con el grupo ese. Están ellos y Fran, el delegado y ellos. O Obradoiro suporá para o pívot alemán de 2,7 metros de altura e 22 anos a primeira experiencia fora da casa, como lle sucede a tantos outros xogadores. Ata o de agora desenvolverá toda a súa carreira na súa cidade, pero polo que parece sabe ben o que ten que facer. I think the whole situation here is su primera experiencia fuera de su casa y de su equipo, del equipo de su ciudad, ¿no? Entonces que sabe que va a ser duro, pero que está preparado para afrontar ese camino, que el camino que hay que recorrer ya lo sabe, jugar duro, entrenar duro, ayudar al equipo y estar preparado para que
cuando llegue el momento de jugar, bueno, pues hacer las cosas como va a demandar la Liga. Make it happen. Acaba de chegar xunto con Adam Wasinski e Pavel Pumperla, pero as súas primeiras sensacións xa foron moi boas. Well, I just arrived. Prácticamente está recién llegado, ¿no? Y no le da tiempo a muchas cosas que los compañeros, que en el club, todos lo han recibido muy bien. No tiene mucho tiempo de visitar la ciudad, quiere visitar la zona vieja y conocerla porque le recuerda mucho a la ciudad donde él ha nacido, en Würzburg, ¿no? Realmente es una ciudad, no lo digo nada bien, Würzburg, ¿no? Würzburg. Vale. Es una ciudad muy parecida a Santiago. So I think I'm gonna like it here. O técnico, que esta temporada conta cun plantel con moita xuventude, considera a Maxi Kleber unha gran aposta. Nosotros estamos convencidos de ello, creemos que es un jugador que tiene un futuro esplendoroso y que dentro de unos años pues diremos, mira, Maxi Kleber jugó en el Obradoiro, ¿no? Porque es un jugador que tiene tanta calidad y tanto futuro por delante. O xogador xa estivo en Santiago este verán, onde o fisioterapeuta do club, Tomás Richard, fixo de anfitrión. Pola súa parte, o Santiago Futsal presentou a súa última incorporación ao plantel para esta temporada. Trátase de Iván Rumbo, que procede do Cidade de Narón, onde militou 6 campañas. Chegar á máxima categoría supón para este xogador todo un reto. Iván Rumbo, ou Ivancito, como tamén se lle coñece no mundo do fútbol sala, converteuse na última fichaxe da temporada para o Santiago Futsal, pechando un plantel que ten como obxectivo nesta campaña manterse na máxima categoría. Unha categoría na que se vai estrear o ala procedente do Cidade de Narón, equipo no que militou durante 6 campañas. Para mí es un reto por competir. Venía de una segunda división B que ya la había ganado 2 veces y la verdad que quería competir contra los mejores y a ello vengo. Es muy diferente a lo que viví hasta ahora. Los compañeros me recibieron muy bien, la directiva, el cuerpo técnico, y es un cambio, pero muy bueno, muy bueno. Vir doutra categoría da segunda B, ademais dun reto deportivo, tamén supón un esforzo en canto a preparación, porque o nivel de adestramentos cambia e Iván Rumbo xa o está notando. El trabajo que hacemos es completamente diferente al que hacía yo antes. Entrenaba 4 sesiones, ahora entreno sesión mañana y tarde. La intensidad, tienes que pensar mucho más rápido a la hora del juego, es un cambio muy grande. Con Santi sé que era trabajador, que sus equipos siempre trabajaron muy bien, pero vivirlo en primera persona, la verdad que es mucho mejor. O xogador foi presentado polo presidente do Santiago Futsal, Ramón García, no concesionario Yáñez, empresa colaboradora do club. Imos coas nosas recomendacións, como sempre, para o seu tempo de lecer. Velaí teñen a nosa axenda cultural. Da axenda imos ao tempo, aí teñen as prediccións meteorolóxicas para os vindeiros días da man de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Galicia toparase mañá nun área intermedia entre as altas presións que se situarán no norte de Europa e as baixas no Atlántico. Teremos así ceos anubrados e con néboas durante a mañá. As temperaturas non terán cambios ou irán en lixeiro descenso. Os ventos soprarán moi frouxos de dirección variable en xeral, con réxime de brisas costeiras durante a tarde. O venres novamente teremos nas primeiras horas da mañá ceos moi anubrados con néboas tanto no interior como no litoral, que tenderán a ir desaparecendo a medida que avance a mañá. As temperaturas non presentarán cambios significativos e os ventos soprarán moi frouxos de dirección variable con brisas costeiras pola tarde. Para sábado agárdanse ceos con intervalos anubrados, con posibles chubascos treboentos de carácter illado pola tarde. As temperaturas non terán cambios en xeral, aínda que tenderán a aumentar no litoral norte. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur na metade oeste e de dirección variable no leste. Mañá en Santiago agárdanse ceos anubrados durante toda a xornada e temperaturas que irán dende os 16 graus de mínima aos 24 de máxima. O vento soprará de dirección variable. Pro venres a situación será parecida, con néboas matinais e nubes altas. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de dirección variable. O sábado en Santiago continuarán os ceos anubrados, mentres que as temperaturas seguirán sen cambios. Os ventos soprarán do sudoeste con carácter feble pola tarde. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. E con isto rematamos por hoxe. A continuación voltamos no preguntoiro para conversar con Quique Alvarellos, director de Alvarellos Editora. Graciñas por atendernos. Voltamos de contado.